Ola, chámome Javier Sánchez Gómez e hoxe vos veño falar do derradeiro libro de Carlos Casares titulado O Sol do Verán. Este autor, de orixe orensán, foi escritor de moitos libros tanto de literatura xuvenil como de literatura adulta, destacando, dentro da xuvenil, un libro publicado en 1968 titulado A Galiña Azul. Ademais, foi traductor de moitas das súas obras ao castelán. Foi redactor en diversas revistas e tamén foi membro da Real Academia Galega dende 1977 ata a súa posterior morte no ano 2002. Xa falando do libro, O Sol do Verán é unha narración bastante curta, ten unhas 240 páxinas aproximadamente, e foi publicada pola editorial Galaxia máis ou menos un mes despois da morte do seu autor. A historia está ambientada xa en Beiro, un pobo de Ourense. Alí, tras unha noite de charla entre Carlos e Helena, que son os protagonistas da historia, Carlos aparece morto na bañeira cun tiro na cabeza. Entón, á falta deste protagonista, todo o resto do relato vai consistir nun monólogo de Helena, onde nos vai estar relatando tres momentos temporais distintos. Todos comenzan no presente, mentres que Helena e o seu marido Arturo descobren o corpo de Carlos e van cara a cara dos pais de Helena para contarlle este trágico suceso. Despois deste presente, vamos tempo atrás cara aos anos 70, onde Helena recorda todos os veráns que pasou xunto coa súa familia e Carlos, contándonos así pequenas historias para despois ir cara á noite antes da morte de Carlos, onde van dar unha volta co coche e falan sobre os seus momentos xuntos dun pasado que recordan con nostalgia. Incluso con este sistema cíclico que utiliza durante toda a historia e que pode parecer que vai acabar sendo moi aburrido e repetitivo, a maravillosa capacidade de redactar do autor e os misterios e os amores imposibles da familia farán da historia unha narración bastante amena e tranquila, dando cerca do final unha sensación de shock e desconcerto ao darnos información que esclarece toda a información que xa leramos antes pero que non tiña relación entre sí. Bueno, a verdade é que xa entrando na miña opinión persoal, teño que dicir que este libro gustoume especialmente. Ten unha narración moi amena, sempre vai contando novas experiencias, novas anécdotas que che van aportando nova información e que fan que o relato non perda continuidade e non se volva aburrido. Está moi ben escrito, é un libro maravilloso, sinceramente. Recomendo, despois desta experiencia, supoño que leerei máis libros de Carlos Casares porque descubrín un moi bo autor da literatura galega. Bueno, xa despois de acabar coa reseña, pois xa só me queda decir adeus, así que pois... Chao!